Moi boas, María. Hola, Hoxe Marina. traes. Hoxe traemos poesía. Ah, poesía. Traemos poesía e ademais para nenos. Era o que te iba a decir. Parece, eso é importante, moi importante que os nenos empecen desde pequeniños a ler poesía, porque así o lerán cando sexan Pois maiores. mira, Porque non é fácil, eh? Por eso mismo, mira, Medula Editorial acaba de sacar de Luis García Montero Leccións de poesía para nenas e nenos inquietos, con traducción de Luciano Rodríguez e ilustracións de Juan Vida. Luis García Montero, catedrático de literatura española na Universidade de Granada, e actualmente director do Instituto Cervantes, non? Recoñecido poeta, ensaísta, novelista, bueno, todo un pouco. E aquí o que fai é, pois tanto con poemas galegos como casteláns, pois vai dando eso, unhas ideas de para poder explicar a poesía aos rapaces, a nenos para que a vayan entendendo simplemente, non? Pois utiliza eses poemas e vai explicando pois a imaginación, a rima, vai explicando un pouco todo, non? Así que creo que, como temos falado, que nos costa ás veces entender a poesía un pouco a Moito. todos, A non? mí, Pois, sí, podo leela e pois o mira, mellor non sei o que estou lendo. A veces pois para eu creo que empezar. ler, en vez de ler en alto, a poesía hai que lela para dentro. A veces Sí, costa, non? analizala un pouco antes de, Analizalo bueno, tal. pois E costa, eso que hai precisamente. poemas maravillosos, que sí que nos entran a todos, que Sí, eso entendemos que todos. Mira, María diz que para nenos, precisamente para empezar eso, con para os empezar, pequenos, leccións de pues, poesía para nenas e nenos inquietos. pois digo che que tamén son leccións de poesía para persoas maiores inquietas, porque creo que botarlle un ollo ou lelo creo que nos ven ben a todos. Así que xa saben, para empezar unha poesía, para poder entendela, para que cando sexan maiores podan ler, e incluso se lles gusta moito, digo che que hasta poden escribir poesía. Pois xa o saben. E tamén para os maiores, eh? Non o perdan. Thank you.